A supresión das cotas lácteas non é algo aillado, sino que forma parte dunha tendencia a desregularizar os mercados dos sectores primarios. Decisións que son letais para os labregos e labregas, para os gandeiros e gandeiras, sempre, porque se reforzan proporcionalmente os poderes das grandes transnacionais. Hoxe en día está a negociar un tratado de libre comercio con Estados Unidos que vai reducir ainda máis as proteccións arancelarias e non arancelarias na Unión Europea, o que significará ainda peores condicións para os gandeiros e gandeiras. Pero hoxe non nos dá tempo a resolver a situación do mundo. Entón vamos a falar do que dixo a conselleira ante preguntas dos xornalistas sobre a supresión da cota láctea no ano 2015. Pregúntalle sobre os prezos, a previsión dos prezos. Segundo a conselleira, serán difíciles de prever dentro dun mercado con tanta volatilidade como este, evidentemente. Despois a conselleira atrevíase a facer recomendacións e falaba dos gandeiros e recomendaba aos gandeiros adquirir máis capacidades na xestión técnico-económica, mellorar as posicións negociadoras, conter ou reducir os custes e aproveitar para facer o relevo xeracional. A señora conselleira é moi xenerosa dando consellos do que teñen que facer os gandeiros e gandeiras, que, por certo, estes deberes cumpríronos bastante ben nos últimos anos. Pero, en cambio, o que había que preguntarle a señora conselleira é se ela cumpriu os seus deberes. Cumpriu os deberes a señora conselleira cando fala de que os gandeiros teñen que reducir costes na política de aumento de base territorial dos gandeiros galegos? Cumpriu os seus deberes? Vale, a señora García Pacín di que sí, sempre que suba aquí nunca dá datos desa mellora. Vostedes, que levan 26 dos 32 anos de autonomía no goberno, son responsables da situación actual, son responsables de que a producción do litro de leite en Galiza sexa moi superior a dun gandeiro francés, por exemplo, porque eles sí que teñen base territorial para poder facer a producción en base ao seu propio alimento e non dependen tanto dos pesos. Ou non, estou equivocado, señora García Martín, sí, estou equivocado, seguramente. Por eso vostedes, fai un ano, ano e pouco, asinaron un acordo con as organizacións agrarias nas que se comprometían a tomar medidas para mellorar e aumentar a base territorial das explotacións. Verdad, porque seguramente estaba todo tan ben que no acordo incluíron eso. Non sabemos ainda o que fixeron, non sabemos en que se traduciu ese compromiso, incumplirlo, evidentemente. Pero que fixo a señora conselleira, cando falaba vostede de peso do Partido Popular, nas negociacións da política agraria común? Pois, evidentemente, falar e mostrar sumisión total ao señor Arias Cañete. Non loitou nas negociacións da política agraria común en cuestións, por cuestións que só se entenden beneficiosas desde un punto de vista deste país de Galicia. As primeiras hectáreas, a definición do agricultor activo, fixaron tope superior ás axudas, cando no noso país ningún perceptor de axudas europea supera os 200.000 euros, ningún, e todas estas eran medidas positivas, silencio absoluto da señora conselleira. Que fixo a señora conselleira para mellorar a capacidade negociadora dos gandeiros? Que fixo a señora conselleira para mellorar a comercialización do leite dos nosos gandeiros? A creación dun grupo lácteo, alimentos lácteos. Sí, señor, consolidou, alimentos lácteos. Está aí para ver e para presumir a súa xestión de alimentos lácteos. Unha gran cacicada con 20 millóns de perdas, 11 millóns de diñeiro público tirados para darle aos seus amigos. E ven usted aquí a dar leccións, alimentos lácteos, o gran fracaso histórico, fracaso do Partido Popular, e ven usted aquí a dar leccións. Non é un eslogan, é a realidade. Váyale preguntar aos 71 traballadores que quedaron na rúa, váyale preguntar aos gandeiros, ás cooperativas, vai a preguntar aos señores do IGAPE, que estuveron desde 2010 xestionando a empresa e que son tamén responsables. Vai a preguntar por que deron os préstamos e se perderon. Vai a preguntar ao Partido Popular, que foi o que apartou unhas cooperativas porque non eran do seu pau. Vai a preguntar a eles, a ver se é un eslogan ou se é a realidade. Vai a preguntar ás cooperativas que entraron en concurso.
concurso de acreedores por culpa do que lle debe alimentos la paz. Pregunta xa verán como é un eslogan. Por tanto, menos dar consellos e máis aplicados ao mismo. Vostedes pide aconsella señora presidenta, creo que non está poniendo nervioso. Lo que pasa é que se remató vos un tempo. Vostedes teñen consellos para os gandeiros, pero vostedes non cumplen os deberes. Muchas gracias.